agradecerlle todo o que fixo por nós. E vímoslo a facer nunha data moi significativa. Cúmprense hoxe mesmo o bicentenario do seu pasamento. E aquí, de preto, na Portera, en Vilamartín, elixiu morrer nesta terra entre os seus fregueses, podendo facelo en Málaga, onde tiña plaza como mestre escola da catedral. Quixo morrer onde as circunstancias o convertiron en guerrilleiro, loitando por salvaguardar as vidas e facendas dos pobres labregos asogallados por as tropas invasoras do francés. Quixo vir a morrer a Valdeorras, a Galicia, terra dos labregos, os que liberou do tributo de Santiago. Quixo vir a ver, antes de morrer, como fluía a auga do Calde, que cousas que coas súas propias mans, das dos seus parroquianos, convertiran o Erial nun verxerio. Señor Abade, os galegos somos reservados e adultos, pero somos tamén agradecidos. Hai 11 anos vimos a descubrir este monumento doado polo artista Enrique Álvarez Barreiro para que conmemoraba o bicentenario da Constitución de Cádiz, onde vostede, como deputado, loitou a brazo partido para que se abolise o Tribunal da Inquisición. Hoxe volvemos para honralo cun novo título, o que se fixo acreedor con méritos propios. Hoxe, neste día tan especial, en que se cumpren 200 anos do seu pasamento, vimos entregar ao pobo de Vilamartín o título de Valdeorrés Ilustre,